ti. Desperta! Aparta coitelo, Eu non teño cartos e non teño nada. Eu tampouco, marcha daqui. Amelia! Esta é a casa dun cura, así que baixa coitelo. Xa sei que a casa dun cura. Eu son o cura. Sí, e con eso miña xesta lastra emoción. Non me tentes, Non me tentes. Amelia! Non, Horacio! Ai, Xesús bendito, pero que pasa aquí? Que foi? Pero que Amelia, foi non. con iso? Non. Amelia, cuidado que veu roubar. Non te achegues a ela, Pero, Xesús bendito, baixe eso. Non ve que é Santi? Santi, que... Sí, Santi, o San Cristán. Encantado, Pero estaba dormindo no sofá. Porque chegou onte, convidei eu a dormir aquí. Non o viu cando chegou logo. Amelia, eu non vi nada. Estaba feito unha miseria, fun directo ao cuarto. Non viña da xungla? Pois cousas peores vería, digo eu. Veña, a almorzar. Que ti has ter fame, non, meu neno? Non lle digo eu que non. Veña. E que tal che vai con esa moza que trouxeches, home? Moi ben, don Crisanto. Sabe que? Mañá vai vir a misa para verme de San Cristán. Vaya. Se cadra ti só me ves como un pobre vello. Pero eu algo sei da vida. E tamén das mulleres. Será por todas as que confesa. Non che digo que non. Pero iso é segredo de confesión. Agora só me preocupa a túa moza. Pois non ten que preocuparlle, don Crisanto. Onte fomos cear a un bar a Tapeirán e acabou repartindo sopapos a todo Dios. Que che moi a dicir a min, co feitiña que parece. É que querían cobrarlle a tapa. Tiña que vela. Parecía unha máis de Louredo, insultando a todo o mundo. Se verrases ocos de Tapeirán. Nunca conocí muller como era, don Crisanto. Santiago, vouche dicir unha cousa. A primeira impresión sempre engana. E senón que llo digan a Xoán o Bautista. Non é só por iso, don Crisanto. É que... Cada momento que paso con ela é como a... Non sei, doume conta que formo parte da súa vida. Sabe que? Xa non son capaz de pensar nun futuro sen ela ao meu carón. Non falaras en serio. En serio, don Crisanto. Porque parecelle mal o que lle digo. Non, home, non. Como me vai parecer mal? Oh. Iso chámase amor. E a pesar do que poidamos pensar os demais, contra o amor non hai vacina nin cousa que se lle pareza a Santiago. Oh. Ala, veña. Vamos, temos que prepararnos para a misa. O que dixen na igrexa é certo. Xa o sei. Pero agora... teño moitas cousas na cabeza. E non é lo único. Pero se cadra todas estas cousas que temos na cabeza, podémolas quitar os dous xuntos.